chegar a casa ás 6 da mañán, abrir a porta e o que te encontras primeiro son unha invasión de moscas dentro da casa, que supostamente pola noite non debías ter moscas. 4 anos levamos así. É imposible de acabar con ela, non sabemos como acabar. Teño un neno pequeniño, un neto de un aniño, pobriño, e a veces ollo, ñan, ñan, miro que está masticando, vou ali, unha mosca na boca. O meu máis pequeno gustalle moito despois de comer tomar un vasiño de leite con un colacao. Ao acabar de facerlo, tuve que quitarlo porque está plagado. Só hai que ver como está. Con dicirlle que estuve vendo unha casa en Baleije para trasladarnos, con tanta mosca non se pode vivir. Hoy estábamos comendo e tornando a mosca do tenedor cando ibas levar pa boca. É insalubre, aparte temos unha farmacia, somos máis bares, que non somos solo nós, hai unha guardería aí tamén diante, que ao final é que moscas en todas as esquinas. Esta cinta de leva aquí desde ayer a mediodía. Dende onte? Sí. Esa está, non colle casi ninguna mosca máis. Vou a estar hasta o techo cheo de moscas. Non sabemos onde se están pousando, de onde veñen e o que trairán dentro desas moscas, o sea, o pánico é horrible. Cando empezan a aplicar os produtos ás viñas, é dicir, empezan a fumigar, a partir dese momento, por lo menos, é o que percibo, que veñen os tractores, fumigan, e dali ao día seguinte ou 2 días, empezan a vir as moscas. Xa teño medo, porque a vida así non é saudável. Siento, póñome nerviosa porque non volver a pensar en ter a mesma cantidade de moscas outra vez quita a saúde. Psicológicamente al final te acaba afectando porque estás de mala leche y desayunas con las moscas, tienes que apartarlas de la cara, no se puede vivir así. A esta hora da tarde regresamos a Tomiño, a parroquia de Amorín, lugar de Carregal. Isaac, sufrides desde hai uns días de novo unha invasión de moscas. Pois sí, desgraciadamente nos volvemos a topar con unha plaga de moscas novamente. Pensábamos que se había solucionado algo desde o ano pasado, pero este ano volvemos a sufrilas. Xa nos dicía Isaac hai un momento unha plaga, aínda que legalmente non pode ser considerado como tal pola dimensión dos feitos, aínda que para vos sobra. Por exemplo, ti hai días que dis, e que non sei como? No como. ¿Por qué? Porque está plagada la casa de moscas por dentro y por fuera. Entran por todos los sitios, por la chimenea, por el extractor, por las cajas de persianas, entran por todos los lados. Nada de mosquiteras, como nos dicen, no es la solución. Vostede, por exemplo, hai uns días que estaba a facer unha comida na casa, unha churrascada, e a churrascada non viña sola. No, preparé el churrasco, no había casi moscas, pero en cuanto empecé a cortar ya los palos de la costilla y cogí y llevé a la mesa, ya venían conmigo. O sea, por el camino casi me comen las costillas. A xente, por exemplo, cando a convidades ás casas, non sei se xa vos corta tamén desa opción. A min sí, a verdad que é unha vergonza. Ainda que con vostede temos para falar, está a gastar diñeiro e diñeiro como case todas e case todos. Tira grande, por exemplo, que se llenche de... 30 centímetros e 2 metros de largo. Canto lle custa? 6,40 €. E enchese de moscas en canto tempo? En 10 minutos. En 10 minutos tena pegada de moscas. Pegada, sí. Aparte quitei fotos e todo. Javier, vende por aquí, porque ti dicías que esta é unha situación que afecta a moitos. A ti como che afecta? Esto ya es insoportable, no puedes traer nada de casa a comer porque no coche vas de aquí a Vigo y vuelves con ellas y insoportable, pegándote en la cabeza, se te meten en el pelo, en las piernas, estás así y puedes tener un accidente en cualquier momento. Unha invasión de moscas, como hicimos con casos sensibles, por exemplo, esta parella que teñen un neno pequeno, xente maior que di que mesmo que as ten que sacar da cabeza e, sobre todo, Isaac, para concluir moi rapidamente, sentidevos abandonados, necesitades tamén que alguén vos dea unha solución, algunha administración. Sí, a verdad que nos neste momento con quen tratamos máis é co Concello, que nos ten as portas abertas, pero sí que a partir de aí non sabemos se é unha competencia da Xunta, se do Concello ou se é unha competencia compartida que non nos lo han solucionado. Por iso queríamos estar esta tarde aquí con esta veciñanza invasión de moscas, un ano máis en Tomiño.